Lectura da Paixón do noso Señor Xesucristo segundo Marcos. Gloria a ti, Señor. De mañanciña, os sumos sacerdotes, cos anciáns e máis os letrados, isto é, todo o Sanedrín, despois dunha reunión do Consello, amarraron a Xesús e fórono entregar a Pilato. Pilato preguntoulle: "Es ti o rei dos xudeus?" Respondeulle: "Ti o dis." E os sumos sacerdotes acusábano de moitas cousas. Entón Pilato volveu preguntarlle: "Non respondes nada? Sabes de cantas cousas te acusan?" Pero Xesús non respondeu máis nada, de modo que Pilato quedou moi extrañado. Pola festa de Pascua tiña o costume de soltárllelo preso que eles lle pedisen. Estaba daquela na cadea un tal Barrabás, xunto cos sediciosos que nunha revolta mataran un home. Cando subiu o xentío, empezou a reclamar o que era costume concederlles. Pilato respondeulles: "Queredes que eu vos solte o rei dos xudeus?" Pois el ben sabía que os sumos sacerdotes o entregaran por envexa. Pero os sumos sacerdotes encerraron á xente para que pedisen que lle soltase a Barrabás. Pilato respondeulles: "E que hei facer con ese que chamades rei dos xudeus?" Eles volveron berrar: "Crucifícao." Pilato replicoulles: "E logo, que mal fixo el?" Pero eles berraban aínda máis forte: "Crucifícao." Pilato, para compracer o pobo, soltoulles a Barrabás, mentres que a Xesús, despois de o mandar azoutar, entregouno para que o crucificasen. Os soldados levaron a Xesús para dentro do pazo, é dicir, do pretorio, e chamaron a toda a compañía. Vestírono de púrpura, cinguírono cunha coroa que teceran con espiños e empezáronlle a facer saúdos: "Salve, rei dos xudeus!" E dábanlle golpes na cabeza cunha canivela, cuspían nel e así onllándose rendíanlle homenaxe. E despois de o escarneceren, quitáronlle a púrpura e puxéronlle a súa roupa e levárono fora para o crucificaren. Pasaba por alí Simón de Cirene, que volvía da leira, o pai de Alexandro e de Rufo, e obrigárono a cargar ca cruz. Levárono a un lugar chamado Gólgota, ou sexa, lugar da caveira. Ali dabanlle viño con mirra, pero non o quixo. Crucificárono e repartiron a roupa, botando sortes para saber o que lle tocaba a cada un. Era a media mañá cando o crucificaron. Un letreiro anunciaba a causa da súa condena: "O rei dos xudeus." Con el crucificaron tamén a dous bandidos, unha á dereita e outro á esquerda. Os que pasaban por ali burlábanse del, abaneando as cabezas e dicindo: "Vaites, vaites, o que destrue o templo e o reconstrúe en 3 días, anda, baixa agora da cruz e sálvate." Do mesmo xeito, os sumos sacerdotes, burlándose entre eles cos letrados, dicían: "Salvou a outros, pero non se pode salvar a si mesmo. O Mesías, o rei de Israel, que baixe da cruz agora para que vexamos e creamos." Tamén os que estaban crucificados con el o altraxaban. Chegado o mediodía, a escuridade cubriu toda aquela terra ata as 3 da tarde. E ás 3 da tarde, Xesús exclamou con voz resoante: "Eloi, Eloi, lama sabactani", que quere dicir: meu Deus, por que me abandonaches?" Algúns dos que estaban ali oíron e comentaban: "Oíde, está chamando por Elías." Un foi correndo e enchompou de vinagre unha esponxa, espetouna nunha cana e deulle de beber, dicindo: "Deixade, a ver se ven Elías baixalo." Pero Xesús, dando un grito resoante, expirou. O veo do templo rachou en 2 de arriba abaixo. O centurión que estaba en fronte de Xesús e que o viu expirar de aquel xeito, dixo: "Verdadeiramente este home era fillo de Deus." Poñémonos de pé. Palabra do Señor.